Cando saio de festa xa empezo a notar as miradas e estou como alerta. Vivimos no medo de que hai moitos homes pola rúa que se dedican a berrarche, a ferirte con palabras. Hai tipos que te tocan sin que ti lles deixes, que se poñen moi pesados. Porque eres unha muller, simplemente porque estás indo pola rúa camiñando hacia onde queira que vayas. Outra parte difícil, pois, é volver a casa soa, porque inevitablemente sempre me poño en tensión. Gustaríame sentirme libre. A hora de sair de festa gustaríame sobre todo ser libre. Totalmente tranquila e despreocupada. De bailar como queira, ou de facer os movimentos que queira, ou de poñer a roupa que queira. Un sitio que sexa seguro, que fose unha situación normal. Libre para dicirlle un tío que non estou interesada nel. Certas persoas non sintan a necesidade de berrarme pola rúa sen coñecerme de nada, ou que non sintan a necesidade de pitarme desde un coche simplemente porque son unha muller indo pola rúa de noite. Non quero sentirme nin xulgada, nin presionada, nin agredida. E gustaríame ter sentimento de seguridade, de volver sola á casa e non ter o medo a ningún tipo de agresión. E vou chegar sana e salva despois de pasando ben coas miñas amigas durante unha noite.